Hola novamente. Ben, xa estamos na Praza do Obradoiro e temos a fachada do Obradoiro da Catedral. Observade, ben presentado aí o Hostal dos Reis Católicos, o antigo Hospital Real de Santiago de Compostela, curaban os peregrinos. Ben, temos aí os andamios de obras que están paradas con a grúa para facer as restauracións para pulir un pouco a fachada da Catedral, a fachada do Obradoiro. Esas son as torres das campás que construíra, é dicir, esta é a fachada barroca, obviamente, aí temos as torres das campás, que construíra o arquitecto Casas Novoa. Ben, e aí temos máis alá a Torre do Reloxo, a de construir Andrade. Ben, agora vamos, e aí temos o Pazo de Raxoi, onde está a sede municipal. A sede municipal é tamén onde está o despacho da presidencia da Xunta. Agora vamos ao Hostal dos Reis Católicos. Atención. Tripulación. Vamos a ver. Cuidado, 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 que pasa xente. Por suerte dela. Que non entre. Vamos a ir. Ímonos achegando. Ben, esta é a segunda parte, claro, tardou un cuarto de hora no estreo, que foi o que tardou máis ou menos en encargarse outro vídeo. Chegamos a xa as 10 da noite no Rosa Catedral, ainda claro, a estrea tardou, do primeiro vídeo tardou 2 horas, claro está, ou un pouco máis, en fin. Pero agora, é dicir que veredes a medianoite, e logo un cuarto de hora despois veredes este vídeo, esta segunda parte. Ben, pero agora, que vedes aquí? Este, a portada plateresca do Hospital Real de Santiago de Compostela, que logo se converteu nun hostal. O hotel de 5 estrelas. Vamos a ver. Acheguémonos un pouco a porta. Fixademos, este estilo plateresco. Vedes? Que maravilla de adornos a arte renacentista propia de España. Digamos, estilo Isaberina plateresco. O plateresco é o que temos aquí, no propio Hospital Real de Santiago de Compostela. Ben, que foi o que mandaron construir os Reis Católicos. Ben, aquí tedes o Hostal dos Reis Católicos, así, permanece pechado. Ben, é un hostal. Iso en do ano 59, cando Franco mandou que se convertese nun hostal. A tanto era un hospital real. Era o Hospital Real de Santiago de Compostela, que era un hospital para peregrinos. Aí tedes un escudo. Observade. Ver. Vedes? Fixademos. Vedes? E mirade que terrazas. Parece que non, pero pode ser acolledor no interior. Home, eu nunca estive dentro, pero se é acolledor un edificio de tal antiguidade e tanta importancia artística, non quero nin pensalo. Non con iso quero facer propaganda, pero ben, senón mostrarvos a arte. Vedes que maravilla de ornamentación e adornos tiñan na construcción antiga? Observade. Vistes a outra parte da lá? Ben, este é a propia portada plateresca, que tanto destaca. Home, unha cousa importante en moitos edificios é que teñan un interior acolledor, pero se o teñen, por fora son tan preciosos, sempre chama máis, que tamén é unha gran verdade. Unha auténtica peza artística. E aquí, claro, vedes a zona de terraza, vedes os sitios, e aí as bandeiras que o vento abana na haste. Para os non galegos, claro, que igual se esforcen en entender o galego, xa saben. Os que non sean galegos coñecerán desas 4 bandeiras a española, que está aí, xusto, estou nasinando agora co dedo, e a europea. Aí, coas as 12 estrelas vermellas, amarelas en círculo, nun fondo azul
anil. Tamén se ve aí no edificio consistorial, aínda que baixan no mastro. E logo temos unha bandeira, claro, unha bandeira case toda branca con a franxa azul celeste que atravesa do vértice superior esquerdo ao inferior dereito, na que hai un escudo que ten na parte de arriba unha coroa real, na parte baixa é dunha cor azul intensa, no que temos un cáliz saindo fora unha hostia e 7 cruces, 3 á esquerda do cáliz, outras 3 á dereita e a 7ª e última en riba da hostia que sai do cáliz. E na outra temos a vermella. Claro, pois esa dai é xusto a bandeira da Comunidade Autónoma Galega, que os que non xades como os demás, mas xades galegos xa coñecedes pois a bandeira da vosa Comunidade Autónoma. E esta outra é xustamente a bandeira de Santiago de Compostela, a municipal. Esta de aquí, a que me achego agora. Así vermella, onde temos a propia Cruz do Apóstolo. Custa traballo vela, vamos a ver se vai estar rozando o mastro da bandeira española. Aí tedes. Vedes? Aí. Rodeada por uns loureiros, como esta cora do César. Esta cora da Roma Imperial, a Cruz Apostólica e o propio escudo municipal de Santiago, que era tamén o escudo da antiga provincia de Santiago, das provincias do Antigo Reino, porque as 7 cruces que hai tamén no escudo oficial galego representan as 7 provincias do Antigo Reino. Unha delas era Santiago, claro, a provincia de Santiago, con capital obviamente aquí en Compostela. Aí está a bandeira de Compostela. A ver, outra vez, aí, agora ves pequeno escudo, a ver. Oh. Al agua, aí. En fin. Pero, en fin, os símbolos son o de menos. E agora o que importa é a cultura, a historia, como a sociedade mesma. Porque a nosa historia tamén nos define. É a propia, é a sociedade mesma en sí. Nin máis nin menos. Ben, que vos podo dicir? Que con iso espero que aprendades a apreciar tamén a arte de todo a arte dos tempos atrás, que seguen con nós, que nos mostran a nosas raíces e a nosa historia, que nunca se debe despreciar. Tamén ten que haber modernidade nas cidades para que sigan existindo, sí, pero sen acabar nunca coa parte antiga. Coa parte antiga que reflexa a historia, porque o importante é que sí, é que se as cidades antigas seguen vivindo, e os povos antigos seguen vivindo, se iso segue sendo así, demostra a supervivencia no tempo. E as belezas, incluso, observades esas placas de medallón, os santos que hai aí arriba, son moito mellores e máis fermosas do que nós podemos imaginar. En fin, observade que matiz. Se iso podes parar o vídeo para ver un pouco mellor, parade e observade. Igual estáis media hora mirando. Paraste o vídeo e volveste a poñer en marcha. Que vos parece? Pois aí é onde está o valor cultural e o valor artístico, que sempre se debe valorar. En toda Galicia, en toda España, temos moito. E a nivel incluso de moitos outros países da Unión Europea tamén hai fermosas maravillas de edificios antigos, igrexas, edificios de outras culturas, que están entre as 7 maravillas do mundo. E nunca se deben despreciar, nunca, endexamais. Dito isto, e con esta boa valoración artística, aboriño outra vez.
deica outra. Espero que fose unha xornada agradable nesta reunión cultural. Dígalo, queridos youtubers.